A finais do mes de outubro estarán rematadas as obras no último tramo da Avenida de Vigo, entre a rúa Luís Seoane e a rotonda do Nodo Pino. O alcalde sinalou esta mañá que con estes traballos a zona queda moito máis accesible acorde co modelo de cidade pontevedrés. E o que facemos é incorporar toda a Avenida de Vigo hasta o nudo do Pino, pois con xa estándares de alta calidad urbana, mellora dos espacios peonís, un carril único de salida, que ten logo despois polo outro lado os dous de entrada e de saída de Josefina Ruti, polo tanto operativa para o tráfico e sobre todo, especialmente, eliminar barreiras, accesibilidade universal, calidad urbana, mobiliario. O concelleiro de Obras aproveitou a ocasión para anunciar que onte mantivo unha reunión cos veciños da Rúa da Seca para presentarlles o primeiro tramo da reforma desta rúa na cidade. Que vai quedar parecido que esta, con un único carril, as bellas rúas de alta calidade urbana, incorporadas ao que xa é o modelo Pontevedra, e no camiño vello de Castela vaise ademais facer o axardinamento de toda aquela zona que está contra o CXTD, para que tamén sexa unha importante zona de estancia dentro do barrio, co cal o que se falou foi das propostas que eles nos fixeron, que están incorporadas xa como proxecto e cos que intentaremos comezar a traballar, pois igual que estamos dicindo, antes de final de ano. En relación á Rúa Lepanto, Demetrio Gómez tamén anunciou que na vindeiras semanas se van a reunir cos veciños da zona para coñecer as principais demandas e iniciar deste modo os traballos para a incorporación desta rúa ao modelo de cidade pontevedrés, uns traballos que agardan comezar e deixar listos neste mandato.